Corríxete, non olvides o que te pasou a semana pasada. Non podetes evitar replicarnos a todos. Fíxome recordar a sensación do outro día que non me gustou, eu xa viña en plan día novo, vida nova, non? Creo que sobraba iso. Os cantantes, antes que nada, temos que ser boa xente. E a humildade é o código dos que somos boa xente. Teño carácter, non se lle pode facer. A mí non me gusta perder nin as canicas, sinceramente. Tamén me puxeron un vídeo do recordando outro día e tamén eso púsome máis nervioso, a verdad. A todos se puxeron o vídeo da familia menos a min. Sobre todo pola miña nai e a miña abuela que tamén quería sair na cámara como saíron os demais. Outro problema que detecto igual é a túa mirada. A veces noto a perdida. Que a min había moitas palabras que me costaron entender. Simplemente creo que non é un problema de concentración, problema da técnica. Comigo é moi... sodes máis duros que cos demais tamén, moitísimo máis. Marchas, Carlos. Non marches, non marches, non marches. Pensei que íbamos a cantar xa, estaba preparado. Non imos cantar aínda. Non. Ainda queda máis tertulia. Ainda queda máis tertulia. Vale. Claro. A ver, por eso dicía o de enfadado, porque, bueno, parece ser que estabas un pouco molesto porque non tiñas vídeo dos teus familiares, que é normal. Sí, bueno, a ver, porque eu era un capítulo que quería olvidar, claro. E quería vir aquí, como che cantei agora, un home novo, tampouco creo que... Non me gustou recordalos, sinceramente, pero bueno, a ver, tamén é bon recordar os meus erros, os meus fallos, e bueno. Ti eres un home impaciente? Eres un home impaciente? Bueno, depende pa que, sí. Boa resposta, sí, gustoume. No, digo porque nós o que queremos é que veñas con actitud nova, como viñeches no segundo programa, que foi especial, e para eso temos este agasallo para ti, Carlos. A ver, mira, presta atención. Por iso dicía que eres impaciente. A ver, mira para aí. Benvidos, pasade a miña casa que os presento a miña familia. O meu fillo empezou xa desde pequeniño, se cantaba todas horas e ainda o sigue facendo. Os admiradores, o seu pai e eu, e despois toda a familia. Todos que a abuela, gustache como canto, podo tonar, como... Nada, eu xa ten... Meu chapete. Te dirijo así como se fora. A min canta ben. E se o deixan a cancións que el lle gustan, ainda máis. E cousas de Dios, que lle dixen eu, ti vas a ser famoso. E salir na televisión xa verás. Eu estou encantada. Canta con un sentimiento muy grande. Me acuerdo que la primera vez que lo vi subido en un escenario fue en su comunión, que luego nadie lo bajaba de ahí. ¡Carlos! ¡Arriba, meu niño! ¡Sí! ¡Por todo! Grazas de corazón, de verdad. Grazas. Mandamos un bico. Como se chama a túa mamá e a túa aboa? Chamamos igual. Sí, pois máis fácil. Estrella, as dúas. Estrella? Bueno, que están aí, ademais, no público, hoxe. Está miña nai está aí. Pois un bico moi grande para ti. Contra vento marea, está miña nai. E para a aboa tamén, gracias, de verdade.